Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es lunes 3 de febrero y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Nos esperan por lo menos otros 10 días de lluvia con varias alertas de por medio. Por otra parte, un trozo de una pared de un edificio en el casco vello de Ourense se desprendió por la lluvia. Y además, los gallegos del extranjero ya pueden venir a cursar formación profesional. Comenzamos. La lluvia no da tregua y sigue al menos otros 10 días. La semana ha arrancado con aviso amarillo por precipitaciones, nieve y viento por la borrasca Leonardo en Ourense. La provincia de Ourense comienza una nueva semana en la que la lluvia será la protagonista. Las predicciones meteorológicas apuntan al menos a 10 días más pasados por agua, debido a la llegada de la borrasca Leonardo y otras sucesivas que apenas darán un respiro. Se podrían acumular hasta 200 litros por metro cuadrado en algunos puntos, generando problemas en prácticamente todos los ríos por el caudal y la sobresaturación de los suelos. De entrada, la provincia activaba hoy lunes el aviso amarillo por lluvia, nieve y viento, por la influencia de una profunda borrasca. Los mayores acumulados se esperan en el macizo central, donde podrían superarse los 40 litros por metro cuadrado, según Meteo Galicia. La AEMET mantuvo el aviso amarillo por lluvias en toda la provincia hasta la tarde. En cuanto a la nieve, se esperan a partir de la próxima madrugada acumulaciones superiores a los 5 centímetros por encima de los 1000 metros y más de 2 centímetros por encima de los 800. Hay aviso amarillo en la montaña desde mediodía y a partir de la medianoche también en el sur provincial. En las zonas altas, las rachas de viento superarán los 80 kilómetros por hora. El resto de la semana la situación será similar. Mañana martes persistirán las lluvias y la cota de nieve estará en los 900 metros, lo que podría complicar de nuevo la circulación en la A52. El miércoles continuarán entrando frentes. La probabilidad de precipitación seguirá siendo muy alta y el sol brillará por su ausencia. En la segunda mitad de la semana, Galicia continuará bajo la influencia de las bajas presiones. Según el modelo europeo de predicción a medio plazo, todavía no se percibe cuándo podrá escampar. El tren de borrascas se mantendrá al menos hasta el miércoles 11 de febrero, víspera de Comadres. Se desploma parte de la pared de un edificio en el casco vello de Ourense durante el temporal de lluvias. Un edificio del casco vello de Ourense ha sufrido el derrumbe de una de sus paredes laterales esta mañana. Sucedió en una jornada en la que el tren de borrascas volvió a dejar fuertes lluvias en la ciudad, afectando de este modo al inmueble. Se trata de un edificio en el que la Xunta ya trabajaba en su rehabilitación en la calle Pelayo, a la altura del número 12. Hasta el punto acudieron bomberos de Ourense que acordonaron la zona. A Xunta vén de abrir o prazo para que os galegos e galegas do exterior soliciten volver a Galicia para cursar un ciclo de formación profesional. A Xunta de Galicia vén de abrir o prazo de convocatoria do programa Retorna Talento Formación Profesional, a través do que 120 galegos e galegas do exterior poderán volver a Galicia para cursar un ciclo de FP. Esta nova edición inclúe novidades en canto ás titulacións, un total de 6, todas elas na modalidade de FP dual intensiva, así como melloras nas bolsas que se conceden, que chegan aos 15.000 euros. O prazo de presentación de solicitudes a través da aplicación Ciclos Admisión está aberto ata o vindeiro 30 de abril. Nel poden participar diversos perfís: persoas residentes no estranxeiro nacidas en Galicia, non nacidas en Galicia se residiron na comunidade de forma continuada durante 10 anos con nacionalidade española antes de emigrar e descendentes por consanguinidade de emigrante nacido en Galicia. Para optar a cursar un dos ciclos do programa Retorna Talento FP, participarán nun procedemento de selección dos perfís que mellor se adapten á iniciativa, tanto a nivel formativo como parte das empresas, que incluirá unha entrevista por videoconferencia coas persoas solicitantes que poderán realizar a distancia. A edición deste ano inclúe prazas en 6 ciclos formativos na modalidade de FP dual intensiva que combina a formación teórica coa práctica ao longo de todo o período. Desde o inicio do programa Retorna Talento FP formáronse en Galicia 152 retornados e retornadas ao abeiro destas convocatorias. Este programa compleméntase coas Bolsas de Excelencia Mocidade Exterior, as BEME, para universitarios, que permiten completar a súa formación académica cursando mestrados nalgunha das tres universidades públicas galegas. Búscase tamén que a sociedade galega se enriqueza con coñecementos e as experiencias profesionais que achegan estas persoas que residiron ou naceron no estranxeiro. La región lleva el curso de capacitación digital del programa Mayores a Celanova. El cambio tecnológico y social en el que estamos inmersos es tan profundo que es necesario reflexionar sobre cómo estamos asimilando los ciudadanos en general y los mayores de 65 en particular las nuevas tecnologías. En una sociedad cada vez más digitalizada, la brecha que genera el no tener acceso a las nuevas tecnologías puede mermar el derecho a la información de las personas mayores, además de dificultar su participación y vinculación social. Por eso, la región, a través del programa Mayores, acerca estos días el curso de capacitación digital al Concello de Celanova. Las actividades que los monitores proponen para tener acceso a las herramientas necesarias para desenvolverse con facilidad en este nuevo escenario son la iniciación a la informática, el funcionamiento de WhatsApp, realización de trámites por Internet y el uso del correo electrónico. Los y las participantes llegan con muchas dudas que poco a poco van resolviendo hasta perder el miedo a usar el móvil o el ordenador. No CEIP Irmáns Villar levan xa 2 semanas metidos de cheo no programa 21 días co galego, un programa no que participa profesorado do centro, alumnado e familias. 21 días co galego é un programa de dinamización lingüística que nace para que o alumnado fale máis o galego e perfeccione o seu uso dentro e fóra das aulas e que alén diso analice a súa relación coa nosa lingua para ver cal é o lugar que ocupa ou pode ocupar na súa vida. No CEIP Irmáns Villar levan xa varios días traballando. Todos os días temos que entrar nun blog, no blog de 21 días co galego, onde colgan distintos vídeos os 10 centros que participan na edición deste curso. Cada centro ten que elaborar un vídeo sobre unha temática determinada e despois pon actividades para cada ciclo e facémolas. Entón, todas as mañás ao chegar, o primeiro que facemos é abrir ese blog, facer as actividades que nos propoñen e despois a maiores temos actividades lúdicas, xogos, etcétera, etcétera. O programa ten chegado ao alumnado con idades comprendidas entre os 3 e os 18 anos de toda Galicia. Eles comprometéronse co seu profesorado a falar soamente en galego as 24 horas do día durante os 21 días que dura o programa, dentro e fóra dos centros de ensino, dentro das súas posibilidades por idade. Os maiores participan moito, fan cuñas ao mellor para vídeos para radio, para participar no programa Galicia por Diante, elaboran vídeos educativos que non teñen que ver coa asignatura de lingua galega en sí mesmo, por exemplo, de ciencias naturais, de ciencias sociais, etcétera, etcétera. Bueno, creo que están pasando realmente ben e intentamos que se conciencien da importancia de manter viva a nosa lingua, de falar galego, de que lle digan aos seus pais que falen galego. Hoxe á mañá atopeime cun pai precisamente que me di, bueno, a veces olvídome, pero eu procuro falalo, bueno. Entón, si xa conseguimos que se conciencia a xente de que a nosa lingua non pode morrer, con isto dámonos por satisfeitos. A súa singularidade reside na vontade de implicar os rapaces e rapazas durante un tempo determinado en todas as facetas da súa vida, na procura de que o galego sexa lingua normal de uso en todos os ámbitos, en levar a aula e a rúa á aula, fuxindo do estudio máis académico. Os 21 días o galego temos que estar no cole e na casa 21 días falando galego. E que actividades facedes? Pois, por exemplo, facemos un debate, cancións, moitas cousas. Entre esas actividades mesmo foron quen de lanzar o seu propio programa de televisión. Iago, ti fas música urbana, como encaixa o galego nese mundo? Ao principio pensaba que non cadraba, pero un día escribín un tema en galego e foi como abrir unha porta. A xente conectou. O galego ten ritmo, ten forza. Unha palabra túa faime namorar, pois iso pasa cando rimas en galego. Xorde co ánimo de compartir a ilusión por conservar, Recuperar e crear falantes que vivan o galego como a unha lingua a medrar chea de posibilidades. E o máis importante é isto. Si, agora falo cos meus pais e na clase máis, si. Cada vez falo máis e falo con máis soltura. El arte floral toma el patio de la CEO tras un intenso fin de semana formativo. La exposición pone en valor la formación continua, la creatividad y la profesionalidad del sector floral ourensano. El patio de la CEO luce los trabajos florales del curso Inspiración Natural, Armonía Natural, desarrollado durante este fin de semana y en el que participaron una decena de floristas de la provincia que hoy recibían su correspondiente diploma acreditativo. La formación consideramos que es una herramienta estratégica para cualquier sector y ver cómo la aprovecháis y la convertís en valor añadido es un ejemplo de cómo crecer desde la profesionalidad que manifestáis año tras año. Es un sector que seguramente yo vengo de ahí y seguiré siendo obviamente autónomo, pero sin duda, somos necesarios, ¿no? Al final yo creo que entramos dentro del engranaje y esta casa, el CEO es Confederación, nunca lo olvidemos, Empresarial de Orense, o sea que entramos todos, grandes empresas, pymes, autónomos y también los trabajadores, o sea, todo lo que forma la empresa. Y hoy, sin duda, estáis aquí representando a un colectivo muy importante que creo que es de la ciudad de Orense, como es la floristería, ¿no? El curso impartido por Esther Lladonosa estuvo organizado por AFLOR en colaboración con la CEO y contando con el apoyo de la Xunta a través de la Dirección Xeral de Comercio. A mellora constante desa competitividade do comercio local. Eso é outro dos obxectivos, outro dos eixes importantes que nos establece ese plan estratéxico de comercio a necesidade da mellora constante da modernización do comercio local. Eu gústame dicir sempre que ninguén vai acudir aos nosos negocios por compasión. É verdad que somos e desenvolvemos un papel moi importante nas nosas vilas, nas nosas cidades, na rúa, que sería da nosa rúa sin ese comercio local, pero o que está claro é que temos que seguir mellorando, seguir mirando esa competitividade, e é o que facedes a través desta actividade formativa. Xinzo exhibe a arte de lanzar as olas. O domingo leiro pechou a segunda fin de semana do Entroido de Xinzo, un exemplo de tradicións que constrúen unha vila. Centos de persoas encheron a Praza Maior, cautivadas polo hipnótico xogo das olas de barro sobrevoando o ceo limiao. Varios centos de olas, cántaros de barro elaborados de xeito artesanal polo mestre oleiro de Niño d'Águia Enrique Cabana foron sacrificadas na Praza Maior de Xinzo un ano máis. De nada serviu que os participantes no domingo oleiro amosaran a súa pericia na arte de lanzalas, pasándoas de man en man, facéndoas voar. Por máis maña e destreza que exhibiron tanto lanzadores como receptores, ao final todas as olas de barro acabaron escachando contra o chan, feitas anacos e cubrindo todo de arxila. A primeira hora da tarde saía o carro das olas desde o Museo Galego do Entroido, que este domingo abría novamente as súas portas tras levar meses pechado. Na Praza Maior agardaba o numeroso público. A música tradicional daba paso á función principal do Oleiro, de novo coa colaboración da Asociación A Pantalla. Tras unha primeira toma de contacto e algúns lanzamentos iniciais a modo de quecemento, os xogadores foron facendo voar as olas, pasándoas de man en man, trazando parábolas cada vez máis altas e arriscadas. Co paso dos minutos, conforme os lanzadores se foron relevando uns a outros, a velocidade foi en aumento. Tamén a retranca e as brincadeiras cos espectadores das primeiras filas, agasallados coa fariña e a auga que tiñan algunhas olas. Os lanzamentos de varias olas á vez que se cruzaban no aire, separadas por milímetros, arrancaban os aplausos dos presentes, inclusive cando escachaban unha contra outra. Xinzo encara esta semana a terceira parada do seu entroido, o máis longo do mundo, co regreso da súa raíña, a Pantalla. O sábado 7 xirará ao redor da música electrónica no Festival Novas Músicas. O día seguinte, as pantallas tomarán por fin a vila no domingo corredoiro. Pois Esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.